Hai quen a denomina encarnada, hai quen a coñece como rubia e hai outros que lle din roja. Chámenlle como lle chamen, o importante é que esta fin de semana esta variedade de ameixa celebra na illa a súa festa. O primeiro é o color, que este é roxa. Depois, o sabor. A min encantame máis esta que a blanca. Diría que habrá quen di que lle gusta máis a blanca que esta. Pero a única diferencia, esta é un pouquiño máis dura. Pero tamén é verdad que agora nesta época está máis gorda que ningunha outra ameixa. A intención da organización é repartir nesta novena edición máis de 2000 racións de ameixa. Ela, como non podía ser de outro xeito, será a protagonista. Así todo, a cita complétase ademais con outros pratos pensados para todos os padais. O menú está constituído de ameixa basicamente, porque é a festa da ameixa roca, en súas variedades, que é con fabas, con fideus, a mariñeira, o ajillo, depois habrá paella tamén de ameixas. Depois teremos empanada, tortilla, unhas poucas navallas, pementos de padrón, e todo ben regado con boviño albariño, ribeiro, mencía e refrescos por rapaces. En canto a prezos, hainos tamén para todos os petos. Desde 3 euros o máis barato que é o postre, hasta os 9,50 €, que van a ser as ameixas e as navallas. Depois temos precios de 5 euros, tanto a paella, mixilóns, croquetas, pementos de padrón. O precio son moi económico. A organización corre este ano a cargo do Club de Baloncesto Dorna, para quen irán destinados os cartos que se fagan na festa. O alcalde insular aproveitou hoxe para recoñecer o traballo da entidade deportiva. Agradecerlle a Alfredo e a todos os directivos do Club de Baloncesto polo traballo de todos os anos, polo traballo incansable que fan para traballar polo clube, incluídas estas festas que son, como sabedes, fundamentales para a subsistencia dos mesmos, e iso, darlle as gracias pois por continuar traballando en prol do deporte da Illa de Arousa. Pro Dorna, as vendas desta festa poden chegar a supoñer o 30% do seu orzamento nunha tempada.